Ola, nenos e nenas, vamos a contarvos o conto que se titula O Nadal dos Contos. Era noite boa, e como a todas as noites boas, Nel e o seu irmán Hugo esperaban impacientes o momento de abrir os agasallos. Esa noite os irmáns recibiron unha morea deles, pero o que máis lle gustou foi un libro de cuentos dourados titulado O Gran Libro dos Contos. Que bonito é, e que historias tan fermosas contan. Fíxate, Nel, o libro parece que se fai máis e máis grande. Pouco a pouco o libro foi cogindo forma de unha gran porta de Madrid. Os nenos entraron por aquela porta e quedaron abrallados e toparon ali. Mira, as casas son de caramelo. E os ríos de limoada. É unha lagoa chea de leite de amêndoas. Nunha base do río atopábase un alpendre feito de algodón de azúcar, no que descansaban nenos e os seus pais e todo leite e chocolate. A nai cantaba unha cantiga. Este neno ten soñiño, temos ganas de dormir, ten un ollo pechadiño e outro non pode abrir. Durme meu neno, durme meu sol, durme anaquiño do meu corazón. Ao pedo verdes un montón de fantásticos personaxes deixaban ao neno os seus agasallos. Eu son Pulgariño. Traigolle ao neno unha cesta chea de negariñas de pan. Eu, imaginade, son Carapuchiña Vermella. Traigolle ao neno turrón de mazapán. Eu son Blancanieves. E como podedes imaginar, o meu agasallo é un espelliño máxico. Eu trouxenlle un mapa da illa de Nunca Xamais, porque son Peter Pan. Eu trouxenlle unha nariz de madeira que xa non mela, porque xa non conto mentiras, son filachos como vedes. Para que non teña frío aos pés, regálolle un zapatín de cristal porque son cincento. Pois eu vou dar un laciño para o pelo, que aínda que nenos seguro que pon unha coleta, que agora tamén os nenos poden poner coletas, porque son máis ratinas preferidas. Pois o meu agasallo un despertador para que non te quedes moi dormida tanto tempo como me pasou a mí. Eu trouxenlle un xarope para o goxa, que a mí seguro que me viña ben cando me quedese en voz. Mira, Hugo, están todos os personajes dos contos. Como mola! O flautista Melín, os músicos de Bremen, tocaron unha fermosa melodía ata que os nenos eran rendidos no chan. Ao despertaron descubriron con sorpresa que estaban debaixo da árbore de Nadal e que todo fora un soño.
Que pena foi dar, hermoso. Si, Nali, pero todos os contos teñen que rematar da mesma maneira. Colorín colorado.